Chámome Xosé, son galego de nacemento e de alma, e dende esta terra de brétemas e mar escribo hoxe cun nó na gorxa. Hai días que, sen seren propios, sentímolos coma se o fosen, coma se unha parte de nós tamén estivese alí. O 2 de abril é un deses días. O Día do Veterano e dos Caídos na Guerra das Malvinas non é só unha data no calendario arxentino, é unha ferida aberta, unha lembranza que non se apaga. Conmemórase dende 1982, ano no que comezou aquela guerra curta e cruel, e oficializouse como Día Nacional en 2000. Dende aquel 1 abril ata hoxe, levan 44 anos lembrando aos que loitaron e aos que non volveron, e 26 anos facendo como unha xornada recoñecida por todo un país que non esquece. Dende Galicia, terra tamén de emigrantes e de saudade, é doado entender esa dor. Porque aquí tamén sabemos o que é despedir sen saber se haberá regreso. Imaxino aqueles rapaces novos, moitos case nenos, enviados ao frío das illas, loitando non só contra un inimigo, senón contra o vento, a fame e o medo. E penso nas súas nais, que ben poderían ser galegas, agardando novas cun silencio que doe máis ca calquera palabra. Para min, este día simboliza memoria, dignidade e unha especie de abrazo que cruza océanos. É lembrar que detrás das guerras sempre hai historias humanas, nomes propios, vidas interrompidas. É tamén un acto de respecto aos veteranos, aos que cargan co peso do vivido, e aos que xa non poden contar a súa historia. Hoxe, dende este recuncho atlántico, o mar tráeme ecos doutra beira. E entre o son das ondas, case podo escoitar os susurros de quen quedou nas Malvinas. Non son só heroes dunha patria, son fillos da humanidade, irmáns na dor e na lembranza. E así, cunha mestura de tristeza e respecto, pecho estas liñas sabendo que hai memorias que non deben desaparecer nunca. Porque mentres alguén as conte, mentres alguén as sinta, seguirán vivas. E iso, ao final, tamén é unha forma de xustiza. Malvinas Argentinas. Prohibido esquecer. Por sempre héroes.